H hostil, era un H etimolóxico. Por lo tanto, ese H de España é etimolóxico, ven de Hispania, non é un H hostil, si me explico con el xogo de palabras, que non necesita ninguna explicación. Bueno, pois, Castelao sempre dixo que España tiña que ser unha España federal. Outras veces utilizou outra terminoloxía, que tiña que ser non só España, senón a Península Ibérica federal tamén, ele era un iberista. Tamén chegou a decir que, en todo caso, había que organizar o territorio español mentres non se anexionase voluntariamente Portugal dunha maneira distinta ao que o fixera a monarquía e, en certo modo, dunha maneira distinta ao que estaba facendo a Segunda República, que, bueno, que era bastante remisa co Estatuto de Autonomía de Galicia, non tanto co do País Vasco, e menos, desde logo, co de Cataluña. A historia repítese. Desde Bakú, que é a capital de Azerbaiyán, dille onte pasamos, dille a Rodolfo Prada, o día nun coljós perto de Rostov, e asegúrolle que os aldeáns síntense felices na nova vida. Lástima grande que a bella Europa non deixara realizar en paz esta magnífica experiencia. E a continuación di: conservo íntegra a miña cabeza, dille a don Rodolfo Prada, porque lle vai facer unha declaración que pensa que o seu vello camarada, o seu vello irmán galeguista, vai quedar algo abrallado. Preparo con estas palabras: conservo íntegra a miña cabeza e considerome coa serenidade indispensable para alentar con eficacia un movimento galeguista de novo tipo. É o ano 38. As experiencias políticas dos derradeiros tempos, a revolución, a guerra de España, en fin, todo canto pasou polos meus ollos, non consinte seguir o camiño iniciado. Pois ben, esta especie de conato, de novo esquema para un galeguismo do futuro, non o vai ter en conta a partir do ano 40, cando chega a Buenos Aires. Tiño en conta no contexto da Guerra Civil e no contexto de alguén que nese momento é viaxeiro polas terras da Unión Soviética durante 26 días. E hai máis, porque nunha entrevista moi longa de Nueva Galicia, a volta da viaxe da Unión Soviética, aí está a data, chega a decir estas cousas que eu creo que a moitos irmáns do Partido Galeguista debeunos de preocupar, sobre todo aqueles que eran de tendencia máis dereitista. Yo creo que en aquel vagón precintado que condujo a Lenin de Ginebra a Rusia, no solo iba un genio, un hombre extraordinario, un padre de la humanidad. Evidentemente, palabras sobre Lenin, se alguna vez o citou a partir do ano 44, estarían a anos luz das adxetivacións ás que aquí acabamos de asistir. E logo é moito máis explícito: yo non soy comunista. No sé si tengo condiciones para hacerlo. No sé si pesan sobre mí prejuicios adquiridos en la infancia y en la lectura de libros venenosos. Eu, queridos amigos, queridas amigas, creo que non digo nada novo ni nada arrogante pola miña parte si comunico aquí que, bueno, que algo teño leído, desde os 4 ou 5 anos que eu xa lía, porque aprender a ler nunha escola republicana, eu nacín a fin do ano 28, a hoxe algo teño lido. Poucas veces teño lido unha frase
que me impactase tanto. É dicir, por que nós temos certas ideas? Por que o povo de moitos países, o povo galego, ten certas ideas? Polos libros venenosos. Estivemos lendo libros venenosos. Foran eclesiásticos, non fosen eclesiásticos. Estivemos lendo libros venenosos. E na lectura de lir, pero llamándome modestamente republicano, puedo afirmar que tengo un espíritu abierto, dispuesto a todo sin pedir nada, y que en mi viaje a la URSS he adquirido la convicción de que allí se está engendrando una nueva vida que ha de ser el molde de los demás pueblos del mundo. Al volver de la URSS y al pasar por Londres y París, he notado que viviría mucho más a gusto en la Rusia soviética. Si eu poño este texto hoxe, eu que sei, a 200 profesores de literatura galega de instituto e algúns de universidade, dirán, este non é de Castelao. Bueno, se poño o texto fora do contexto, se digo que é o contexto cronolóxico da Guerra Civil e o contexto xeográfico político da Unión Soviética, cousas como estas nunca dixera e desde logo non as diría a partir do ano 44. Pero era Castelao un insincero a hora de escribir. Escribía só para os militantes comunistas, escribía só para a dirección do semanario Nueva Galicia, escribía só para os comunistas como Miguel Hernández que estaban combatendo en algún lugar da batalla do Ebro. Non, Castelao sabía que ese periódico podría ser lido tamén polos seus irmáns galeguistas. E de feito Castelao tivo moitos problemas para ir como exiliado a Buenos Aires. Ten que esperar máis dun ano. A guerra terminou o 1 de abril do ano 39 e el chega en xullo do ano 40, porque o goberno da Argentina sabía que el era máis ou menos comunista, porque de feito algúns galeguistas como Suárez Picallo, diputado como a él polo Frente Popular, chamaronlle non só comunista, sino que Suárez Picallo chegou a decir que Castelao era unha piltrafa humana desde que se dedica en Nova York a decir misas estalinistas. É como trataron algúns galeguistas o Castelao do que eu estou falando. Que pasaba en Nova York? En Nova York, Castelao traballaba intensamente na Confederación de Sociedades Galegas que as dirixían xentes do Frente Popular e, indo a máis, xentes de Negrín, porque nese momento, fins do 38, en España hai só dúas entidades que están dispostas a loitar hasta o final, non para ganar a guerra, sino para enlazala coa guerra que todo o mundo está predicindo, coa guerra mundial. E se enlazamos coa guerra mundial, nós estaremos ao final, porque os aliados, as forzas democráticas vencerán e nós iremos no carro dos vencedores. Esta era a idea de Negrín, que nunca tivo moitas simpatías no seu partido, precisamente por isto. E os comunistas estaban con Negrín, non porque Negrín fora comunista, nin porque os comunistas foran negrinistas, pero sí estaban de acordo nunha cousa. Primeiro, que non había que facer a guerra e a revolución ao mesmo tempo, que había que facer a guerra, ganala, e logo se viría a revolución. E segundo, que había que resistir todo o que se poidese para que por fin o conflito estalase, e estalou no ano mesmo 39, o conflito mundial estalase e nos terminar ese conflito no carro dos vencedores. Entonces era moi fácil que lle chamaran comunista a unha persoa que tiña estes principios que eran os do Frente Popular. Os do Frente Popular, curioso, logo falarei do Castelao, diputado o 16 de febreiro do ano 36 por esta provincia, pola provincia de Pontevedra. A continuación do texto que acabo de leer de Castelao, di yo non soy comunista, pero logo que di parece que está plenamente de acordo
con ese experimento, con ese ensayo social e político que se está facendo na Unión Soviética. Porque eu a continuación ofrezo-vos un texto pouco coñecido por as mesmas razóns de don Antonio Machado, e que se dá a circunstancia que é tamén das mesmas datas, é do ano 37, 1 de maio de 1937. Eu aí reproduzo un fragmento do discurso das Juventudes Socialistas Unificadas, nas que militaba, por exemplo, Luis Díaz Pardo. Eu vin a Díaz Pardo o 1 de maio de 1936 no desfile do 1 de maio que se fixo non na Coruña, nin en Ferrol, nin en Lugo, nin en Ourense, fixos en Vigo, e eu era fillo dun taberneiro aí nas Rúa Orzais, tiña 7 anos, e o meu irmán, que era pioneiro roxo, e que era 5 ou 6 anos maior que a min, xa era un adolescente, ia na manifestación, e eu púxeme desde a mañán cedo ali como un pasmón para non perder nada daquela manifestación, porque ia meu irmão. Eu non estaba afiliado ao Partido Comunista, e ademais xuro aquí diante de todos vos que non sabía alemán, e por tanto non era o manifesto de Marx e Engels. Bueno, pero eu quería ver ao meu irmán. Vin a Díaz Pardo, non o vi, pero Díaz Pardo, anos despois, xantando unha vez na súa casa, dice, eu iba nesa manifestación. Díaz Pardo cumplía 16 anos en agosto, tiña daquela, pois 16 anos menos 3 ou 4 meses, e militaba nas Juventudes Socialistas Unificadas, por tanto que eran de raíz comunista. Pois este discurso de don Antonio Machado pois recorda, casi afliteran algunhas das palabras de Castelao. Yo no soy comunista, no sé si tengo condiciones para serlo, no sé si pesan sobre mí prejuicios adquiridos en la infancia, libros venenosos, y en la lectura de libros venenosos, pero llamándome modestamente, perdón, que non me estaba lendo o texto de Machado, despois, estaba lendo de Castelao. Bueno, yo os saludo, pues, jóvenes socialistas unificados. Desde un punto de vista teórico, yo no soy marxista, no lo he sido nunca, es muy posible que no lo sea jamás. Mi pensamiento no ha seguido la ruta que desciende de Hegel a Carlos Marx, tal vez porque soy demasiado romántico, por el influjo acaso de una educación demasiado idealista, me falta simpatía por la idea central del marxismo, me resisto a creer que el factor económico, cuya enorme importancia no desconozco, sea el más esencial de la vida humana y el gran motor de la historia. Veo, sin embargo, con entera claridad que el socialismo, mayúscula, en cuanto supone una manera de convivencia humana basado en el trabajo, en la igualdad de los medios concedidos a todos para realizarlo y en la abolición de los privilegios de clase, es una etapa inexcusable en el camino de la justicia. Veo claramente que es esa la gran experiencia humana de nuestros días a que todos de algún modo debemos contribuir. Ella coincide plenamente con vuestra juventud y es una tarea magnífica, no lo dudéis, de modo que no solo por jóvenes verdaderos, sino también por socialistas, yo os saludo con entera cordialidad. Ben, non sei se hai moitas persoas que coñeceran este texto de Antonio Machado, que eu teño tratado de divulgar sempre que... Pero eu leíno por primeira vez, xa era un catedrático de secundaria, no ano 57, nun libro mercado clandestinamente no portal do xudío, que era Eduardo Hernández, en Santiago de Compostela, que era un tomo publicado pola Losada de Buenos Aires, de prosas de Antonio Machado. Algúnas das prosas eu xa as coñecía, pero outras, como o discurso das Juventudes Socialistas Unificadas, ese discurso foi tan importante na miña vida intelectual que, bueno, eu non son comunista, ni moito menos, son do Partido Comunista, pero para ser comunista hai que ter unha grandeza que non teño. Pero como son novo, pois de maior gustaría ser comunista. Pois ben, eu poño no apartado 4 e no apartado 5 dúas cousas sobre as que xa me pronunciei, pero está ben que volva sobre elas. Digo, dúas clases de textos: destinatario galeguista, Rodolfo Prada, e destinatarios habituais dun semanario dos comunistas galegos, Nueva Galicia. Por lo tanto, os textos que eu ofrezo
neste libro ofrécense moitos máis, hai que leelos tendo en conta o destinatario deses textos. Cando Castelao se dirixe a un camarada do seu partido, a un irmán, e cando se dirixe, un pouco abstractamente, aos militantes do Partido Comunista que están loitando na batalla do Ebro, en Guadalajara ou donde sexa. Supoño que moitos dos presentes dime, Castelao neses 26 días que estuvo en Leningrado onde chegaron, e logo en Moscova onde foi o gran acontecemento do desfile do 1º de maio, porque a delegación española ia simplemente para asistir ao 1º de maio, que era un pouco oculto da personalidade, porque logo todos aplaudían cando pasaban por diante de Stalin, etc. Infinitos aspectos sobre os que habería que falar. Pero no ano 37 e 38, Castelao está no 38, son, como saben, non só os antisoviéticos, tamén aqueles que, de alguna maneira, seguimos sendo prosoviéticos, aínda recoñecendo que hai cousas que non podemos suscribir. Castelao non tivo información das purgas, das terribles purgas, terribles sobre as que eu non me podería pronunciar con precisión, porque evidentemente, eso que chamamos Stalin, que é un asinello, que é unha parte polo todo, o stalinismo, o Politburó, a dirección do Partido Comunista, bueno, decidiu encarcerar, represaliar, perseguir, exiliar e matar a moita xente. Son as purgas, pero coñecemos a historia, a biografía de todos os purgados. Somos conscientes de que unha boa parte do que sabemos das purgas vennos da teoría da dereita, porque a Unión Soviética desde o mesmo 1917 foi asediada polo capitalismo universal. Bueno, pero deixemos isto porque non toca neste tema, pero evidentemente é un tema que está aberto, no que eu tamén teño bastante que ver, porque teño tido eu fun a Unión Soviética clandestino no verán do ano 1962, acababa eu de ingresar no Partido Comunista, e o terceiro ou cuarto día paseando con José Agustín Goitisolo, que tamén ia clandestino como a min, e con Ricard Salvat, director de teatro, paseando por diante do Kremlin, eu non sei se esvagoei, pero pouco menos, porque sin que eu poida decir hoxe mesmo, con precisión, por que me sentín tan entristecido, pois sentínme entristecido porque non o que vía, algunhas cousas que percibín non me gustaban. Eu dixen, esta non é a miña revolución. Eu son marxista, pero non son deste comunismo. Sin que puidese precisar moito. Eu, por outra parte, tiña daquela unha cultura política moi pequena, xa dixen que eu aos 7 anos nin siquiera sabía alemán. Así que, claro, a miña cultura política era moi limitada. Pero é curioso, porque eu regresei a Lugo, onde vivía, e seguí militando no Partido Comunista, que entrañaba un risco verdadeiramente grande, porque hai unha cousa que me dixen mentres esvagoaba. Hai cousas que non me gustan, pero o capitalismo é intolerable. Hoxe sabémolo. Quen estea co capitalismo actual antes de Trump, xa despois de Trump, pois ben, eu era un profeta ese día de 1 de agosto de 1962, profetizaba a Trump. Castelao, eu creo que algo soubo das purgas, pero pouco. E Castelao é unha figura moi importante na España republicana en guerra. E chegar e facer declaracións como faría o Pon, que estaba contra o Partido Comunista Ortodoxo, etc., pois era tanto como soliviantar a Stalin e que a República quedase
sen a axuda militar e económica. Esas ainda non teñen reivindicado debidamente. Pero é curioso, se facemos unha elemental estatística, Castelao publica moitos menos artigos na revista que el fundou e dirixiu nunha primeira etapa que nunha revista denominada Nueva Galicia, que é unha revista portavoz dos comunistas galegos. Xa non podían chamala Nova Galicia porque así denominou a súa Castelao e chamanlle en castelán Nueva Galicia. Nueva Galicia é unha revista do Partido Comunista, non moi partidaria, pero evidentemente está nese esquema ideolóxico, e é unha revista que se dirixe fundamentalmente aos combatentes galegos que loitan en Madrid, loitan en Teruel, loitan en Guadalajara, loitan en calquera parte de España contra o fascismo. Aquí parece que hai unha contradición na propia vida intelectual de Castelao. Por que, tendo unha revista, sendo dono e señor desa revista, os artigos máis importantes, e desde logo a maior parte dos artigos, publicaos nunha revista comunista? Non é porque el sexa comunista. O que pasa é que Castelao é perfectamente consciente de que naquel momento, cando se fala de esquerda, e por tanto hai varias esquerdas, pero unha delas é o Partido Comunista de España, a esquerda esa é un pouco reticente coas reivindicacións das minorías nacionais da Península Ibérica, para decirlo dunha maneira que non crea problemas terminolóxicos. Castelao sabe que os comunistas creen no internacionalismo proletario. Castelao sabe que as forzas de esquerda van gañar a guerra. Nisto Castelao equivocouse, pero que se equivocou o 15 de marzo de 1939, 15 días antes de que as forzas de Franco entraran en Madrid, que o fixeron o 1 de abril de 1939, aínda escribe unha carta a un camarada do Partido Galeguista, entre os galeguistas, os camaradas chamanse irmáns, escribe a un irmán dicindo ganaremos a guerra. Por tanto, Castelao cree que a República vai gañar a guerra pois 48 horas antes de que todo o mundo, os dirixentes sobre todo, dos distintos partidos, fuxiran de Alicante, de donde fose, cara ao exilio. O Castelao, que cree que a República gañará a guerra, cree que quen vai gañar a guerra é un universo intelectual e político que ten que ver coa guerra de España, a Guerra Civil Española, en moitos sitios chamanlle a Guerra de España, e que ten que ver coa revolución. Polo tanto, o porvir inmediato, non só en España, pero fundamentalmente en España, onde se vai gañar a primeira gran batalla neste debate contra as forzas escurantistas, pois Castelao opina que debe dirixirse desde Nueva Galicia, non desde Nova Galiza, aos que van gañar a guerra. A guerra tamén a vai gañar Rafael Dieste e Castelao, que son do Partido Galeguista, pero sobre todo as forzas mayoritarias da esquerda que van dibuixar un mapa político a partir da victoria da Segunda República, porque el creía nela incluso un mes antes de terminar a contenda. Castelao o que pensa que debe facer é predicar a causa do galeguismo, a súa causa, o seu ideario, do que non abdica nunca dimite. Hai que predicar o galeguismo non aos galeguistas, que xa teñen a revista Nova Galiza, e ademais os destinatarios desa revista xa están convencidos do ideario do Partido Galeguista, a quen hai que predicar a boa nova da política que se vai impoñer a partir da victoria do Frente Popular contra o fascismo,
a quen hai que predicarlle a boa nova, esa é os comunistas. Entón, por exemplo, veredelo aí nun texto, el está moi interesado como galeguista, que nunca abdica de facerlles ver aos seus lectores que Galicia é unha nación. Ás veces emprega a palabra nacionalidade, pero diría eu que con os sinónimos. É unha nación, eu defino a nación, fala Castelao, non seguindo eminentes xuristas de Europa do século pasado ou deste, non. Eu defino a nación seguindo a alguén que está lonxe de ofuscacións nacionalistas. Stalin. Porque hai un famoso libriño de Stalin do ano 13 que lle mandara escribir Lenin, libro que eu non teño tempo de examinar aquí, pero que é un libro que fala da nación e da nacionalidade a partir daquel mosaico caucásico de onde Stalin procedía. Stalin era xeorxiano. Ali hai un mosaico de linguas, de religións, de razas, de etnias, de culturas, etc., etc. E Lenin, nun momento dado, digo, agora que ainda non estamos facendo a revolución, faga vostede un libro sobre iso. E esa definición de nación gustou moito a Castelao. Gustou tanto, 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 que lles fai saber aos comunistas que leen Nueva Galicia que nación é o que di Stalin. E se o di Stalin, Stalin ten moita forza e moita forza de convencemento, porque Stalin, aparte de ser venerado, e non entrecomillo a palabra por a xente de esquerda, se non digamos polos comunistas, é como mínimo respetado por casi todo o mundo na España republicana, porque Stalin, léase a Unión Soviética, é o único país que realmente está axudando a República na guerra contra o fascismo de Franco, contra o fascismo da Igrexa Católica, contra o fascismo de Mussolini e contra o fascismo de Hitler e contra o fascismo dos viriatos, os chamados voluntarios que mandou Oliveira Salazar a loitar en distintas partes de España. Así pois, Castelao ten claro como comunicador. Castelao sabía moito de teoría da comunicación. O ideario galeguista ten que ser explicado a aqueles que foron educados no internacionalismo proletario e que pensan que é contradictorio con esta dimensión que ten un militante do Partido Galeguista en calquera das catro provincias galegas. Isto sucedía nun artigo do ano 37 e no ano 44, cando publica por primeira vez o libro Sempre en Galiza, reproduce os artigos que publicara en Nueva Galicia. Pero agora os destinatarios xa non son os comunistas que leen Nueva Galicia. Os destinatarios son, en Buenos Aires, algúns galeguistas que están con el, outros que teñen máis ou menos unha simpatía para o galeguismo nos distintos centros galegos que hai ali, o Centro Galego, a Casa de Galicia, o Centro Ourensán, etc., etc. E no futuro, se o libro pode chegar, que tardou en chegar a Galicia, pois valerá para alimentar o galeguismo dos que xa eran galeguistas e para que se inicien no galeguismo aqueles que, en todo caso, sendo nenos da guerra, como a min, nunca oíramos falar de prédicas galeguistas. Así pois, el reproduce o artigo e, como fai noutros artigos, con pequenos cambios estilísticos que teñen que ver co sentido da perfección literaria que Castelao sempre ten. Seguramente non ten habido escritor en lingua galega de tanto sentido da perfección, de tanto sentido da corrección. Por lo tanto, algunhas diferencias que hai entre un artigo publicado no ano 37 en Nueva Galicia e logo nun capítulo de Sempre en Galicia no ano 44 son diferencias estilísticas, pero ás veces son tamén diferencias ideolóxicas, diferencias de actitude e diferencias de que Castelao está noutro contexto. Xa non se dirixe aos comunistas que van ser máis ou menos protagónicos
na concepción e na configuración do mundo se a República gaña a guerra como el pensaba 15 días antes de perdela que gañaría a República. E a definición de nación segue aceptando, pero cando presenta a Stalin non di eu non sigo os xuristas alemán, franceses, sigo alguén fora de, non di fora da ofuscación nacionalistas, di alguén do que eu estou moi lonxe e que eu estou noutras latitudes da organización política que el dirixe. Por lo tanto, el marca unha diferencia que non se atreveu a marcar no ano 37 porque se dirixía a comunistas. Non se atreveu a marcar ou quizáis non foi ese un acto de valentía literaria. Pensaba así, sinceramente. Non estaba dentro da organización do Partido Comunista, pero non estaba nunha latitude lonxe daquela organización que dirixía Stalin. Pero hai suficientes textos, hai suficientes xestos, hai suficientes actitudes, hai suficientes episodios na vida de Castelao nestes 3 anos, o período bélico, para que eu poida titular unha conferencia con toda a timidez do mundo, naturalmente, prosovietismo e filocomunismo de Castelao nos anos da Guerra Civil. Aquí tendes uns textos, uns escritos para a revista Nueva Galicia, que é revista dos comunistas, e, polo tanto, todo comunicador sabe, todo escritor sabe, todo periodista sabe que se colaboramos nun determinado periódico, a priori temos unha idea bastante clara da clientela dese periódico, do tipo de lectores que ten ese periódico, e a esa clientela nos diriximos. Por lo tanto, pode haber momentos de determinados textos de Nueva Galicia que el non publicaría, por exemplo, en Nova Galiza, en que os destinatarios como lectores son outros. Pero hai máis. Resulta que cando Castelao escribe non só sobre o concepto de nación, sino sobre outros conceptos, comparamos o texto tal como foi emitido e impreso no ano 37 e logo o texto tal como foi despois de algunha rectificación publicado no ano 44, as diferencias ideolóxicas son grandes. Diremos por qué. Tamén polo contexto íntimo de Castelao. Castelao é unha víctima da guerra tamén, non por ser exiliado, que xa é bastante, senón porque é un exiliado pobre. Castelao non vive do seu traballo, deixara a medicina, había moito tempo e trataba de vivir aí da súa arte, pero ninguén pagaba polas estampas de Atila Mártir ou de milicianos, ninguén pagaría nada. A burguesía, que é a que ten diñeiro e a que paga as obras de arte, non pagaría nada por eso. De que vive Castelao en Buenos Aires a partir do ano 40 hasta que morre en xaneiro do ano 50? Pois vive, se se me entende ben a expresión e intercomillando unha determinada palabra, vive da esmola dos seus irmáns, donde hai un que é un home moi inteligente, moi sensible, que non só foi camarada e amigo de Castelao, senón foi mentor, porque tiña moito sentido político, Rodolfo Prada, pero os demais, un tal Abraira, os abrairas, como dicía o esquerdista, tamén exiliado, Luis Seoane, os abrairas creen que o ideario do Partido Galeguista aínda é, caricaturizando agora eu pola miña parte, tocar a gaita no turreiro da parroquia. Chega a Castelao, mercanlle un piso a ele e a dona Virxinia, e cando un vive así de prestado, cando un ten que ir á praza e o diñeiro que ten no peto é un diñeiro que nos deron persoas que por outra parte non teñen moito diñeiro,
pero que sobre todo teñen ideas moi conservadoras, e todos eles, incluso don Rodolfo Prada, o máis importante, anticomunistas, evidentemente, Castelao non só non escribe no contexto da guerra civil, escribe nun contexto íntimo donde hai un entorno que en boa medida lle impón os postulados sobre os que el ten que pronunciarse nos periódicos que se publicaban na diáspora da Argentina, de Uruguai e de outros países de Latinoamérica. Pero que di Castelao na Guerra Civil? Pois Castelao é capaz de decirlle a don Rodolfo Prada, que era galeguista, e a quen non coñecía personalmente, un galeguista que levaba na emigración moitos anos, dille: percorremos varios miles de kilómetros na Unión Soviética e comprendemos que a URSS está preparándose para inaugurar o feito histórico que abra unha nova época para a humanidade. Evidentemente, este é un texto que el non escribiría antes do 36, nin escribiría despois do 39-40. É dicir, el, despois de percorrer moitos kilómetros na URSS, onde estivo 26 días, soamente 26 días, chega a esta conclusión. A que foi a Unión Soviética Castelao? Tense dito que Castelao era, na Guerra Civil, unha figura tan extraordinariamente relevante que o goberno mandou á Unión Soviética simplemente pola súa relevancia. Non é así. Castelao vive en territorio republicano na Guerra Civil, donde hai moitas personalidades galegas e non galegas moi importantes. A que foi Castelao a Unión Soviética? Castelao foi un membro máis dunha delegación política. O goberno, agradecido a axuda económica e militar da Unión Soviética, quere agasallar o goberno da Unión Soviética, agradecer. Entonces, constitui unha comisión de persoas, e o presidente da comisión é un catedrático da Universidade, da Facultade de Medicina de Madrid, de izquierda republicana, non é comunista, nin siquiera socialista. Vai, por exemplo, un soldado que acababa de perder unha man na guerra, que vai un pouco como representante da xuventude que está morrendo polo golpe fascista, etc. E aí vai un deputado galeguista, que está no Frente Popular, evidentemente. Entón, Castelao non ten máis significación que os outros. O que pasa que ao chegar ali, os dirixentes soviéticos, sobre todo os dirixentes culturais, decatáronse de que Castelao era intelectualmente ou culturalmente algo máis que o catedrático da Universidade de Medicina ou aquel pobre rapaz a quen lle amputaran unha man na batalla de Teruel ou donde fose, tanto que lle preparan unha exposición dos seus 3 álbumes de guerra que chegou a decir nunha carta privada a Rodolfo Prada: eu, Castelao, son considerado neste momento na Unión Soviética o pintor revolucionario máis importante do mundo. En efecto, a crítica soviética, algo eu publiquei neste libro, quedou verdadeiramente impactada por o que había de denuncia, e o que había de arte nos 3 famosos álbumes da guerra, Galicia Mártir, Atila en Galicia e Milicianos, que son os que expuxo en Moscova. Un deles, Miliciano, por primeira vez, porque era un álbum inédito. Os outros 2 foran publicados en Valencia no ano 37. Ali Castelao, que é moi respetado, pois ten ocasión de ser asistido, de ser consultado por o oftalmólogo máis importante que había na URSS, o doctor Obermach, porque Castelao fora operado hacia o ano 14 aquí, precisamente na Porta do Sol, na clínica do oculista González Sierra. Bueno, parece que houve unha pequena equivocación nesa operación. Logo el tratou de verse en Madrid e en París con
con oculistas, pero, bueno, nunca foron moi eficaces. Na URSS pensaba encontrar alguén que lle dixo que xa non había nada que facer. E, en efeito, Castelao xa daquela de pouco empeza a perder a vista e nos últimos anos da súa vida, en Buenos Aires, 48, 49, principios de 50, prácticamente non ve. Castelao conta que xa moito antes do ano 48, cando quería facer un dibuxiño, puñase nunha fiestra dese pixiño que lle pagábamos irmáns, para que entrara todo o sol que podía entrar en Buenos Aires naquelas datas e poder el ver os trazos que ia facendo no papel. Así que Castelao vai nesta misión. Facer unha declaración dese tipo, bueno, a propósito, xa non digo de Stalin, do único país que nese momento está de verdade coa causa da España republicana. Pois, aínda que eu insistí no feito de que este é o Castelao da Guerra Civil, dentro da Guerra Civil, o Castelao deses 26 días que pasa pola Unión Soviética e que se decata de que, por exemplo, resolveron o problema das nacionalidades, que iso, para un galeguista, sexa de esquerdas ou non de esquerdas, é moi importante, Tamén quería decir algo para entender mellor o Castelao esquerdista posterior ao 18 de xullo do 36. Castelao é militante moi significado do Partido Galeguista. O Partido Galeguista é un partido moi de dereitas, pero hai unha asamblea que é ben coñecida do Partido Galeguista en que as persoas máis ou menos de esquerdas e desde logo que teñen un prestixio importante decátanse por unha opción política, porque naquel momento estáse constituindo en España, gobernada no bienio negro por Les Rouges e por forzas que certamente son forzas cavernarias, que as próximas eleccións, as do 16 de febreiro, hai que ir xuntos os partidos que estean contra esa dereita. Ese é o momento en que os galeguistas moi de dereitas, pero moi importantes, como Vicente Risco, creador do nacionalismo galego, como Filgueira Valverde, un dos homes máis sabios que deu Galicia, eses sepáranse do Partido Galeguista, non do galeguismo, porque votaron sí no Estatuto de Autonomía. Por que se separan? Porque nesa asamblea o partido acordou, despois da proposta de algúns máis ou menos esquerdistas, que se o Partido Galeguista quere ter triunfos electorais para gañar o Estatuto de Autonomía, ten que aliarse non coas dereitas, nin con Calvo Sotelo, nin con Les Rouges, ten que aliarse coas esquerdas. E as esquerdas son Izquierda Republicana, Partido Socialista e Partido Comunista. E entón, Filgueira Valverde e Vicente Risco, Vilarelle e outros, Otero Pedrallo non se saiu por fidelidade persoal a Castelao. Eses deciden separarse do partido e non lles pasou nada. Filgueira Valverde non foi represaliado, Vicente Risco non foi represaliado, Iglesias Vilarelle non foi represaliado, Otero Pedrallo, en certo modo, ao lado dos mortos, claro, foi represaliado a medias, porque un ano despois, non no 36, no 37, suspenderon o de emprego e soldo durante uns anos. Ben, cal é o problema? Bueno, o problema é que os galeguistas querían que houvese un plebiscito e que o pobo galego nese plebiscito dixese sí ao proxecto de Estatuto de Autonomía que se elaborara precisamente no Seminario de Estudos Galegos. Pero os galeguistas sabían que era un partido moi minoritario e que iban ter, dito dunha maneira hiperbólica, media dúcia de votos.
pero se van cos de izquierda republicana, cos socialistas e cos comunistas, evidentemente ganan. E así foi. E forzas que non eran nin izquierda republicana, nin os socialistas, nin os comunistas moi galeguistas, gañouse o plebiscito, e, por tanto, 28 de xuño, en plebiscito, houbo o Estatuto de Autonomía, que logo, 20 días despois, Castelao e unha comisión van entregar ao presidente das Cortes de Madrid. Nese momento produces a sublevación militar fascista e a Castelao, que estaba coa súa muller, con dona Virxinia, colleu a guerra ali en Madrid. Así pois, Castelao na guerra ten a biografía e a bibliografía e a iconografía de que eu máis ou menos fui falando nos minutos anteriores. Pero antes Castelao era, digamos, na actitude ao lado de Otero Pedrallo, ao lado de Cuevillas, ao lado de Lousada Dieguez, ao lado de Vicente Risco, estou citando os grandes do galeguismo do século XX, ao lado deles, Castelao era unha voz que eu creo que para eles tiña que ser un pouquiño desacougante, porque era unha voz que, alá polo ano 18, fixo este dibuixo. Dúas nenas, unha máis grandiña que a outra, importante este dato, non teñen a mesma idade. A pequena pregúntalle a grande: que comerá o rei? Esta é unha pregunta que está feita desde a fame, desde a miseria da súa familia, da súa clase social, dos seus devanceiros, dos que nunca se fartaron de pan trigo. Só comeron unha vez ao ano, o día da festa do patrón, quizáis unha pedriña de azucre. E esta rapaza que fala desde abaixo, desde a miseria, desde os vencidos, desde os asoballados, pregúntalle a pequena a grande, querendo que a grande é unha autoridade que sabe máis, que comerá o rei. E a grande, que está na mesma fame, que ten os mesmos devanceiros, a mesma familia, di, fíxense ben, eu dicía nas miñas clases de gramática, comerá puntos suspensivos, comerá é o verbo, suxeito, en todos os sentidos, é o rei. O rei comerá e non lle sai. Non sabe. Pero está quedando mal ante aquela nena. 3 puntos suspensivos. Non sabe o complemento directo. E volvo a repetir o verbo. Comerá. E outra vez puntos suspensivos porque non sai o complemento directo. E despois dun gran esforzo é a grandiña. Unha se cada ten 9 anos e outra 11. E di, comerá sucre. Canta miseria. Canta fame. Canta fame da familia, canta fame das xeracións, canta fame da clase social. Este Castelao non está co rei, non está co poderoso, non está cos responsables da fame dos da baixo. Castelao está con eses. Pois ben, Castelao nas eleccións do 16 de febreiro de 1936, que non vai nunha plancha co Partido Galeguista, eran planchas como hoxe son as do Senado, van persoas. Entonces iban persoas do Partido Socialista, de Izquierda Republicana, do Partido Comunista e do Partido Galeguista. E a xente escollía. O máis votado non foi o Partido Socialista, que é o partido máis grande que hai en España no ano 36, nin Izquierda Republicana, que era moi grande, sobre todo entre a burguesía, nin o Partido Comunista, que era pequeno. Saiu un diputado, o primeiro diputado comunista que tuvemos foi un andaluz chamado Romero Cachinero. Sí, que, bueno, logo non sei moi ben que foi del. Pois ben, el tivo os votos que eu poño aí, que son 4 ou 5 ou 6 mil máis, moito máis de 100.000 votos. Quen votou a Castelao? Eses non son votos do Partido Galeguista. Do Partido Galeguista serán 1.000 ou 1.200. Son votos de Izquierda Republicana, socialistas e comunistas. Son votos das leiteiras, dos zapateiros, das peixeiras,
dos tranviarios, dos mozos de estación, que sen dúbida eran militantes dos outros partidos, pero que viron no Castelao que foi capaz de facer ese dibuixo, e o pé dese dibuixo, que é unha maravilla de arte literaria, viron un deles, este home vai nos defender en Madrid, este home vai defender a estas neniñas, os pais destas neniñas. O outro día inaugurouse no Instituto Castelao un conxunto de actividades, creo que xa teñen feito 2 ou 3 máis, en que me invitaron a min a falar, e eu falei 2 minutos, que son os que te pido aquí, a miña tirana da esquerda. E entón eu dixen que eu soñara esa noite, e é certo, a noite aquela, haberá 8 días, soñara como tiña que falar no instituto e falar brevemente, soñara que había un profesor, no 36 ou cando fora, un profesor que les mandara facer un exercicio de redacción aos alumnos pequenos. Un profesor que debía de ser moi adiantado, en que tiñan que aparecer 2 temas, violencia de xénero e violencia social. E dixolles, deulle algunhas normas que podían dedicarlle 5 folios, 6, 7 folios, pero que tratasen de ser breves. E había un premio, e o premio levou un que fixo menos de media cuartilla. Menos de media cuartilla, escribiu máis ou menos o seguinte: chamanlle a Marquesiña e os seus peíños en Bexamais se calzaron. A súa nai é tan pobre que traballa de xornaleira na casa do Marqués, e aínda lle chaman a Marquesiña. O rapaz presentou tímidamente isto ao seu profesor, e o profesor dixo que había que asignar, e el dixo: podo escoller un pseudónimo? E dixo: sí, pois escolle un pseudónimo, e puxo Castelao. Moitas gracias. Grazas no nome do Ateneo, no nome do público que encheu hoxe o aforo completo da biblioteca da MAO por esta magnífica intervención, probablemente a mellor intervención dun orador posible, non hai máis que dicir para iso, e temos entón, respetou moi ben a miña tiranía do tempo, temos uns minutos para que quen desese intervir poida facelo.